que nacín aquí en Catoira, na parroquia de Santa Valla, no lugar da Vila de Suso. Os meus pais chamábanse Jesús e María Nieves. Somos unha familia de 9 irmáns e desde pequeno pois estuve sempre vencellado parte da miña vida, sobre todo a miña parroquia, que era onde estuvemos hasta os 10 anos. Meus pais eran labradores e, bueno, despois colleron un traspaso de unha molinera e despois dun bar. Meu pai andaba nas feiras, tiña vacas por aí a ganancia. Sempre detrás del dicía, bueno, en que podo axudar? Sempre me daba algún traballiño pois, para facer. El tiña as súas propiedades, daí sacaba pedras, que incluso fixeran unhas contratas para facer a carretera, a primeira carretera que hubo por aquí, que diante da miña casa, precisamente, fixo unha canteira na propiedade, porque aquel cacho todo era dele. Íbamos cas vacas ao monte, alá ao mirador, e todos os días pasaba un panadeiro cargado de pan en un burro, iba para Villa García. E ali, como a él lle gustaban as chicas, éramos 6 chicas, raparijas, pois metíase con nós. E metíase con nós observámoslo, e como daquela había moita fame, non había que comer, fomos a roubar o pan. O burro. Nací na mesma casa na que vivo ahora, daquela nacíamos, a maior parte dos nenos nacíamos na casa, asistidos por unha comadrona, e nada, menos excepto algúns anos que por motivos laborais pois tuven o destino pois un pouco lonxe daqui, bueno, lonxe en Ribeira, pois a maior parte da miña vida transcorreu aquí en Catoira e concretamente na estación, que é onde eu nací, na parroquia de Santa Valla do Oeste. Eu son a anteúltima dos que nasceron. Era Juanita, José, Encarnación, Manolo e Nieves, que son eu. Pois mira, de pequena fun á escola. Sí, a escola, as 4 reglas, que antes había 4 reglas na máis, dividir e na máis. E despois fun a aprender a coser, e aprendín a coser, e despois iba cas vacas para as torres. Xoguei hasta os 19, 20 anos no Catoira, pero principalmente tiñamos un equipo de juveniles que foi realmente, tuvéramos bastante éxito. Chegouse a xogar a final, o equipo de Catoira chegou a final da Copa de Pontevedra, en Pasarón, inda que se perdera, fixéramos un papel bastante importante. Había moitísima afición, a veces algo agresiva, pero a afición había moitísima. Pois mamá, como cosía era costureira, a min gustábame coser xa desde pequena, e máis bordar, gustábame moito. Entonces mamá levábame con ela a coser polas casas, ca máquina na cabeza, que teño unha foto, teño fotos aí. Bueno, pero cando puderon, meus pais mandaron a Villa García para que aprendera un pouco máis que do que mamá me podía enseñar, o sea, a facer vestidos e traxes, non? Fun durante un ano, fun a Villa García, bueno, pois aprendí moito máis que do que me enseñara mamá. Tei 7 anos no seminario, o seminario era un internado intenso, non? De setiembre a diciembre e de enero a junio. Do resto, despois viña nas vacacións para aquí. Salindo do seminario despois de 7 anos de estudio,
vim para aquí, para Catoira, dinlle que había unha escola que de Olinda, que estaba doña de Olinda, que daba clase a rapazas que estaban no instituto, e pois eu, antes de terminar a carreira de magisterio, pois dinlle clase de latín aos que estaban no instituto. Eu só fui unha escuela poucos anos, de 7 anos a 11. O que sei, o aprendín lendo, dos libros dos meus irmáns, das revistas, dos contos e da vida. Din que só se estudia nos libros, pero a vida tamén enseña moito. Entonces, pois fomos crecendo nunha familia que eles estaban estudiando, meus irmáns por aí, por todos lados. Meu pai era albañil, miña nai na casa, había que axudarlle, había que traballar nas terras, tiñamos 3 vacas, e despois 2, e despois quedamos con unha, e ao final, cando cheguei aos 22 anos, pois me cansei de traballar na terra, é verdade. E entonces meu pai, nesta época dos 11 anos para arriba, fun a aprender a coser, todos os cursillos que había, todas as cousas, eu aproveitaba todo. Recordo que un día encontrei unha muñeca de trapo, leveina para a casa da abuela, sendo unha rapaza de que iba á escuela. Eu levei esa muñeca de trapo, estaba espelesada, pero alguén a tirou. Debería ser unha persona que tiña bo bolsillo, porque eu vin esa muñeca collina. Miña abuela lavou-na, puxo-na nun sofá que tiña ali onde pousaba a roupa para vestirse. Eu quería coller esa muñeca, non me deixaba, non tiña ni muñeca esa abuela. Esa muñeca botou, non sei, 2, 3 anos, despois perdina de vista. Pero eu collía un pouquiño, era unha muñeca de trapo, unha tontería, unha muñeca que tiña os ollos dibuixados, un trapiño de mandil, unha tontería, non tiña unha muñeca. Tuve unha muñeca cando fun a vivir con miña nai, con 15 anos, que non lo dou tío Juan o de Tío Dolores. Tío Juan o de Tío Dolores tamén estuvo moitos anos embarcado. Entón, a miña nai traíalle, miña nai axudáballe moito, aparte de ternos a nós, axudáballe moito na casa a rapar as ovellas e a facer as cousas da casa. Vivíamos nunhas casas que había aí encima, á beira da propia empresa, e viñan a chamar a meu pai, calquer problema que había, viñan a tocar a porta os serenos, os forneiros ou calquera, chegaba Emilio, que temos un problema, Emilio, que non sei que, domingos, festivos, 5 da mañá, 6 da mañá, a hora que fora. E era así precisamente por eso, porque a xente consideraba a empresa como súa. Eu asistín á escola hasta que fixen enseñanza primaria. Unha vez que fixen enseñanza primaria, na máis terminar, meu pai, como había falta de medios na casa, pideulle traballo a don Eloi Domínguez Veiga no que foi a cerámica despois toda a vida aquí en Catoira. E aí me empleei eu, aos 14 anos, ganando 6 pesetas cada mes. Eu xa tiña 3 irmáns, 2 maiores que min e Alberto, que era o menor. Entón, 2 irmáns meus xa traballaban ali, e meu pai pretendía que eu fora para ali tamén. E fun para as oficinas. Pideulle a don Eloi e fun para as oficinas de recadero. E cando tuve a edad, cando 16 anos, creo que eran 16 anos había que ter para poder estar en Cedonosa. Dali xa fun para unha sección que era para pintar mosaicos, para pintar alambrillas, aí na sección de decoración de pintar mosaicos. E daí estuve, pois, como a mellor, non sei, 4 ou 5 anos, tratábanos, como te diría a ti, con moito respeto, tiñamos un encargado que se chamaba Froilán, que era maravilloso, con tal de que fixeras o que como che diga, a tasa que che poñían todos os días, era unha persona excelente. Sempre estuve moi vinculado ao fútbol aquí en Catoira desde moi pequeniño, porque
o equipo senior que había aquí, pois toda a roupa, as botas, todos estaban na miña casa. Miña nai lavaba a roupa dos xogadores todos os fins de semana, entonces meu pai era o que levaba despois a roupa, as botas para o campo de fútbol. Todo se guardaba na miña casa. Entonces, nós, pequenos, pois estábamos xa moi vinculados co club, co equipo. O que máis se facía eran os gravanzos, que eran o que máis traballo se lavaba, o caldo, que o caldo era o que máis, daquela era o caldo, un guisiño de fabas, daquela non había pescado, pescado si, había bacalaos e xurelos grandes, que os puñemos a desalar no víspera para outro día, nesas cousas máis, non é como agora, que agora xa hai carnes distintas, xa se aprenden de forma, pero antes non, antes todo era así, mamá, si, neso tamén, as empanadas facías moi ben, o pan de millo no forno, tiñamos o forniño, as bolas de pan, facíamos as bolas, que incluso despois ela non, eu non, pero ela ainda lle gustaba mollarlos no viño tinto. Son dos que máis vikingas fixen, polo menos, durante esos anos. Que che podo dicir? Entrou despois o Concello, a partir do 92, creo que foi, 90, 92, e xa cambiou un poquinho a vikinga, fixose un poquinho máis grande, fixose un poquinho máis, como che podo explicar, máis profesional, por decirlo así, unha vikinga máis exacta, e a partir de aí xa todos os anos pois íbamos de vikingos, máis ben vestidos, buscamos información en bibliotecas, buscamos información, eu iba porque me estaba enchendo todo eso, entonces eu iba pois a Faro de Vigo, ao Correo Galego. A vikinga foi empezando pouco a pouco, e foi chegando, claro, chegando ás casas que era unha romería típica, como pode ser o San Cibrán. Ao principio comíase aquí, traían as cestas e comíase aquí, vivíase. Eu despois a vikinga vivina moito, porque no traballo que tiña aquí no Concello, pois eu fui un concelleiro de Educación, además de 74 tamén fui un concelleiro de Educación e Cultura, e a min tocoume facer o primeiro barco. Fomos un barco que hai aí, é unha copia exacta dun barco que apareceu no fiordo de Roskilde, é unha copia exacta. O noso pai e 3 irmáns que traballaron na Cedonosa, eu sei que sempre oía dicir, bueno, pois logo ha de vir a romería vikinga, eu sabía que sempre lle reunían uns cartiños por cousa de fazer esa romería pagada pola Cedonosa, pola empresa, sempre eu pagaban os traballadores, está claro. Entonces a mí facíame moita ilusión participar, sempre, e ver que haxa logro, vamos, que eso que familia que digan, pois isto foi algo que pasou algún día e foi verdad, algo, claro, ten que basar na historia, ten que haber batalla, ten que haber amor, ten que haber lucha, ten que haber o desembarque, ten que haber o que a vida che pon diante. Pero gústame que de todas partes, de todos os lados, que haxa un impulso de todos, que haxa un equipo, que seamos todos un. Eso é importantísimo, que haxa unha agrupación de 15 personas, pero que avancemos en equipo. E sí, podemos facelo, porque hai xente aquí en Catoira que os de Dinamarca eran bons, enseñáronos moi ben e temos moi bo recuerdo, pero aquí en Catoira hai xente moi boa, Tiñamos o grupo de gaitas que se chamaba Muiños de Vento, e íbamos a tocar todos os anos a vikinga, e, bueno, pois era costumbre xa, pero claro, nós os gaiteiros queríamos ir de vikingos, pero non podíamos porque tiñamos que tocar co grupo. O noso mestre, Ramón Oareira, señor Ramón Oareira, sempre
sempre decía, como que de ser de vikingo, se está moito mellor de gaiteiro que de vikingo aí, subido o barco. Nos queremos ser de vikingo, pero non había forma. É raro que nunha casa non haxa un instrumento musical, tanto porque o sigue tocando alguén, como porque alguén ou un fillo lle rompeu a cabeza a seus pais para que lle comprara un instrumento que logo deixou porque ao mellor non era o del. Por eso, hoxe estou aquí sentado falando algo que me apetece moitísimo falar, que non se vai a cando eu me vaya, non? Que é un pouco o orgullo que sentíamos de ser nunha vila que foi en Gaiteiros, onde había máis grupos de gaitas en Galicia. Meu pai tocou nun grupo dese de gaita. Os Brisas do Río Ulla, estaban os Oreiras, estábamos Faíscas do Xiave. Entón, claro, despois temos unha banda de música que é maravillosa. Temos moita xente facendo música de altísimo nivel. E, por un lado, teño un fillo que está en ese altísimo nivel, que é Roi Casal, non? O cal, claro, penso que é un momento para min un pouco de a Catoira agradecerlle todo o que nos leva animado, dado, sempre sabíamos que había detrás unha xente que vibraba, non? Tamén que é moi sensible á cultura, moi sensible á música, moi sensible a Catoira, na media é un pobo moi culto. Quero reivindicar a figura de Pasarín como un home con un espírito, diríamos, cultural, non? Porque el desde el é nativo de Valga, pero viveu en Vilagarcía, dormía máis ben en Vilagarcía, pero vivía en Catoira. A xente dicía, viña andando desde Vilagarcía sempre para Catoira. E aquí despois comía, estaba cos seus amigos, quitaba as fotografías, pero viña ca cámara colgada desde Vilagarcía hasta aquí, quitaba a infinidade de fotografías que hoxe están repartidas por todas as casas de Catoira principalmente, non? É un personaje a estudiar e a reivindicar, e a que pediría se tuvera en conta nesta historia, non? Pasarín antes dicía, oye, ven andando desde ahora que se reivindica andar moito e todo o mundo quere correr e pasear e non sei que, pois antes el facía eso e dicían ao mellor que estaba tolo. Non estaba tolo. El viña andando, facía o seu traballo e hoxe aí temos ese traballo que debemos de protexer.